Ola, son Samuel Grela e neste pequeno vídeo vou-vos a falar dun libro titulado A cidade do átomo e da súa autora, Iria Misa. Iria Misa Peralba nada en Gondomar o 23 de febreiro de 1983 é unha escritora e profesora de ensino secundario galega. Vive en Baiona. É licenciada en Filoloxía Inglesa pola Universidade de Vigo. Iria gañou 2 premios. En 2016 foi galardonada co premio Jules Verne de Literatura Xuvenil e en 2020 gañou o premio Agustín Fernández Paz coa Cidade do átomo. A cidade do átomo é un libro no que unha rapaza chamada Lena perde a súa mellor amiga Svetlana e está a esperar por ela moito tempo. Entretanto, conoce a un rapaz chamado Nikolai e fanse moi amigos. A historia transcorre na cidade abandonada de Pripyat. Nesta cidade encóntrase a central nuclear abandonada de Chernóbil, na cal o 26 de abril de 1986 aconteceu un dos peores desastres nucleares da historia. Este libro ao principio non me gustou moito, pero ao final do libro encantoume. A protagonista da historia foi unha rapaza chamada Lena. Ese foi o personaxe que máis me gustou. Adeus, espero que vos gustara o vídeo.